vamos a empezar este importante acto que o Ateneo quere celebrar xunto con outros para salientar e poñer en valor e homenaxear todo o que é o traballo da nosa querida amiga María Xosé Queizán en todos os ámbitos da súa trayectoria, tanto intelectual, literaria, política, etc. Hoxe, especialmente, vamos a contar con unha mesa de luxo. Estou aquí acompañada por estas grandes mulleres que van a chegarnos distintas caras, distintos plantexamentos do que supuxo para o pensamento, para a historia do pensamento, as achegas de María Xosé Queizán. Sin máis, paso a presentalas. A miña esquerda, ou a dereita, está Rosa Cobo. Rosa Cobo, bueno, é conocidísima por todos e por todas, pero basicamente que saibades que é profesora de Socioloxía do Xénero na Universidade de Coruña, que ademais ali dirixe o Centro de Estudios de Xénero e de Estudios Feministas, unha pioneira, discípula de Celia Amorós, bueno, unha pioneira en canto ao pensamento feminista neste país. Decirvos que ademais é autora, simplemente vou mencionar a última publicación de cada unha delas, porque senón me estendería moitísimo. Agora mesmo o libro que o está petando se chama La prostitución en el corazón del capitalismo, unha análise moi radical do que é e do que supón a prostitución no momento no que estamos vivindo. E nada, Rosa vai falar do feminismo radical e como o pensamento de María Xosé bebe ou ten as raíces nesta onda do feminismo, que é o feminismo radical e incluso do feminismo marxista. Casi vou ir presentando a cada unha no seu momento, se vos parece. Bueno, simplemente que saibades que está tamén Mónica Bar e Carme Adán. Logo os presento cando lles corresponda e así vamos facendo máis dinámica. Rosa, cando queiras. Bueno, por suposto, moitas gracias, porque xa sabedes que estar aquí moitas veces supón un esforzo, no caso de Rosa, a Bió e todo este trajín que agradecemos de antemán. Vale, Rosa? Buenas tardes a todos y a todas. Muchísimas gracias, Chis. En primer lugar, quiero agradecer a Luisa Baz y al Ateneo Atlántico que hayan organizado este acto, que es un acto necesario, que es un acto feminista, que es un acto político y que es un acto de reconocimiento al significado que tiene María Xosé Queizán. Cuando me llamó Luisa, esto se estaba fraguando hace ya bastante tiempo, cuando me llamó yo no tenía muchos espacios libres para venir, pero enseguida comprendí que no podía hacer otra cosa más que estar en este homenaje a María Xosé Queizán, porque todas las feministas que somos gallegas o vivimos en Galicia, de una manera o de otra, somos hijas del feminismo de María Xosé Queizán. De modo que pensé que estar aquí era algo que tenía que ver no solamente con ella, sino también conmigo. En María Xosé Queizán se unen dos características. La primera es que es una escritora de ficción y una escritora feminista, y al mismo tiempo esa escritora de ficción y esa escritora feminista se ha convertido en un personaje, y eso es dificilísimo. Convertirse en el emblema del feminismo gallego es algo que no lo consigue prácticamente nadie. Podemos escribir, podemos publicar, nos pueden conocer, pero convertirte en un personaje que describe a una ciudad y que describe a un país, eso es muy difícil y eso lo tiene María Xosé.
Yo creo que no se puede comprender el feminismo en Galicia sin su voz. Y a mí hay una cosa que me gusta mucho y es que siempre ha tenido un punto de vista propio, nunca se ha sometido a ninguna moda, y no será que las modas no han llegado al feminismo, y nunca he visto que se haya sometido a ningún mandato de poder. Es una voz incómoda, es la voz de alguien que no tiene miedo, es que eso es dificilísimo, pero sobre todo a mí hay una cosa que me gusta de María José y es esa lucha que yo diría que es muy obsesiva para no banalizar el feminismo en ninguna de sus manifestaciones, en ninguna de sus desarrollos. Yo quería hacer una aproximación a cuáles creo yo que son las raíces ideológicas más significativas del pensamiento feminista de María José. Yo creo que el fundamental es el feminismo radical de los años 70, en primera instancia, y en segunda instancia el feminismo cultural que se va a desarrollar justamente cuando esté acabando el feminismo radical. La obra de Millet, de Kate Millett, de Firestone y sobre todo yo creo que de Adrienne Rich y de Catherine McKinnon, yo creo que se puede ver con una grandísima facilidad en las posiciones feministas de María José. El feminismo radical se va a hacer una pregunta que va a ser la misma pregunta que se hacen todas las posiciones teóricas y políticas feministas y que lo han hecho desde el siglo XVIII, en que se constituye el feminismo como un discurso y como una práctica política. Estas preguntas se las van a hacer desde el XVIII hasta el siglo XXI. Todas las posiciones teóricas feministas se la hacen y la pregunta es esta: ¿dónde podemos encontrar ese punto sobre el que se edifica la opresión de las mujeres? Porque hablar de feminismo para algunas feministas es hablar de género, es hablar de mujeres, es hablar de desigualdad, de discriminación, pero después hay algunas otras feministas que suscribirían estos términos, pero que además suscribirían otro o se apropiarían de otro, que es el término de opresión de las mujeres. Bueno, pues esta pregunta que se hace el feminismo radical la va a contestar de la siguiente manera. La piedra angular sobre la que se apoya la opresión de las mujeres la localizamos en ese binomio que es sexualidad y reproducción, que lo que significa sobre todo es que el feminismo en los años 70, el feminismo radical, va a poner el foco, va a poner la mirada en lo que ocurre en el espacio privado doméstico. Y lo que ocurre en ese espacio se va a convertir realmente en ese punto de partida de la opresión, de la desigualdad de las mujeres. No me resisto a decir, porque creo que esto también representa muy bien a María José, no me resisto a decir que la derecha y la izquierda han hecho el mismo análisis sobre el significado del ámbito privado doméstico, de la familia, del amor, de las relaciones de pareja. Entre la derecha y la izquierda, en los años 70, había muy poca diferencia entre las posiciones de unos y de otros. Ambos, la derecha y la izquierda, consideraban que la familia tenía que ser un espacio en el que no entrase el Estado, un espacio en el que no entrase la ley, concebían la familia como un espacio de creatividad, de reposo, nunca decían que era de reposo de los varones, pero lo veían así. La familia era un espacio sagrado, el ámbito privado doméstico era un espacio sagrado en el que la única ley que lo regía eran los lazos de afecto y los lazos de amor. Bueno, el feminismo radical va a venir para desmentir eso, para decir que lo que ocurre en el ámbito privado doméstico no es aquello que había suscrito y que
habían estado tan de acuerdo la derecha y la izquierda, sino que en ese ámbito privado doméstico había otras muchas cosas. ¿Qué era lo que había? Había abusos sexuales, había violencia, había relaciones de poder, había mucho trabajo gratuito, había lo que una feminista radical y marxista que se llama Anna Jonasdóttir denomina plusvalía de dignidad genérica. Es en lo que ocurre en la familia, en las relaciones que se establecen entre hombres y mujeres, en ese marco donde se localiza el punto de partida de la opresión patriarcal. Bueno, hay que decir también que el feminismo radical va a tener una década prácticamente de desarrollo teórico y que el feminismo radical va a tener una deriva teórica con lo que se conceptualizará como el feminismo cultural. En el feminismo cultural hay varias voces que son imprescindibles para poder entender ese movimiento y que se pueden ver en la obra de María José Queizán. Una de ellas es Adrienne Rich, otra es Catherine McKinnon, otra es Audre Lorde. En el feminismo radical va a haber un texto que a mí me parece que va a ser muy influyente, que se llama, si me acuerdo, que ahora ya hace ya bastante tiempo que no me acuerdo de muchas cosas, un texto que escribe Adrienne Rich, que se llama Heterosexualidad obligatoria y existencia lesbiana, y que va a dar lugar, se va a convertir realmente en el punto de partida del lesbianismo político. Otra corriente, otra posición teórica y política feminista que va a estar también presente en la obra de María José. Este feminismo cultural, que a mí no me gusta llamarle feminismo cultural, yo prefiero llamarle feminismo radical, pero voy a atender a esa clasificación, va a analizar dos instituciones fundamentales en términos de reproducción del patriarcado. La primera de esas instituciones será la heterosexualidad. El feminismo radical y el feminismo cultural van a sostener que la heterosexualidad es una de las instituciones fundacionales del sistema de dominación patriarcal. Esto lo va a trabajar, lo va a analizar con una extraordinaria inteligencia Adrienne Rich, pero también la misma autora, como también McKinnon, van a señalar que hay otra institución que tiene un carácter central en la reproducción del patriarcado, y esa institución es la prostitución. Realmente en el feminismo radical se van a poner las bases de lo que después Carol Prittman va a llamar el contrato sexual. Se va a entender que se va a señalar que la sexualidad es una herramienta de control de las mujeres y se va a desarrollar en dos instituciones distintas. Por una parte en el matrimonio y por otra parte en la prostitución. Una mujer para cada varón, unas pocas mujeres para todos los varones. Bueno, pues estas ideas están presentes en el pensamiento feminista de María José Queizán, pero no quisiera, muy bien, voy de tiempo, no quisiera terminar sin decir otra cosa. Yo no solamente quería venir a este homenaje de María José porque la admiro mucho, porque sé cuál es el significado que tiene, que por supuesto, no solamente porque vuelvo otra vez a repetir que todas somos hijas de María José, sino también porque básicamente estoy de acuerdo con ella en cuáles son, es decir, mis raíces ideológicas sobre cómo tenemos que analizar esto que el feminismo ha conceptualizado como patriarcado son muy similares a las que tiene María José, de modo que, en fin, hay una especie como de armonía preestablecida. Pero, si bien yo creo que el feminismo radical nos proporciona las claves fundamentales para poder explicarnos por qué hemos estado históricamente
en un lugar de subordinación, en un lugar de explotación sexual, en un lugar de opresión. Sin embargo, creo que es fundamental para poder dar cuenta de cuál es la situación de las mujeres. Yo creo que es fundamental otra herramienta teórica, y esa otra herramienta teórica es el marxismo. Es decir, el feminismo radical nos explica que la prostitución es una institución fundacional del patriarcado que tiene como efecto, uno de los efectos que tiene es reproducir el sistema patriarcal. Pero, sin embargo, el feminismo radical no nos proporciona las suficientes herramientas como para entender que la prostitución, la pornografía, los vientres de alquiler se han convertido en un negocio internacional en el marco, el segundo negocio internacional en términos de beneficios en el marco de las economías ilícitas. Las herramientas para entender cómo una institución que hasta hace realmente 30 años no tenía ningún tipo de impacto económico se ha convertido en una industria de la explotación sexual internacional que funciona de una manera bastante similar a cómo funciona una multinacional, eso nos lo proporciona el marxismo. De modo que lo único que tengo que hacer es agradecer muchísimo la invitación para estar aquí, agradecer a María José Queizán solamente que exista y que viva, y muchísimas gracias. Gracias, Rosa. A verdade que é emocionante escoitar as túas palabras e, sobre todo, tendo a María Xosé aquí diante. Bueno, a continuación, chegome máis, vale. A continuación vai falar Carme Adán, que tamén é moi coñecida nesta vila e en toda Galiza, sobre todo, porque ten unha trayectoria que a avala, que é unha trayectoria política. Foi secretaria xeral de Igualdade co bipartito, foi tamén parlamentaria no Parlamento Galego e, últimamente, xa está incorporada a súa tarefa investigadora e a tarefa docente. Ela é catedrática de Filosofía aquí no Instituto Politécnico e, grazas a este abandonar a política, pudo retomar con o pulo que ben coñecemos toda a investigación que sempre leva un marcado carácter feminista. Non vou falar de todos os seus traballos, tampouco, como en ninguna vou facer, pero sí mencionarvos o seu último libro, que é Feminicidio, un libro sobre a violencia de xénero, en un análise en profundidade, que a verdade que é un traballo moi necesario ademais na cultura galega tamén, non? Sen máis, decirvos que Carme Adán nos vai a chegar outra cara de María Xosé, que é como ela interpreta a súa contribución ao pensamento feminista galego. Cando xa hai tanto tempo nos xuntáramos, ela máis eu, para falar da contribución que supuxo o libro de María Xosé de Antinatura. E agora vamos a seguir profundizando nesta liña. Carmen, moitas grazas, cando queiras. Moitas grazas, Chis. Boa tarde a todas, a todos. Moitísimas grazas a Luis Sabas e ao Ateneo Atlántico. Non sei, dime que me achegue, que me queda un pouco abaixo este, non sei se te facer un intercambio. É que é unha cuestión de tamaño. Sí, mellor así. Hacemos un cambio. Así tamén estás moi cómoda. Pois o que estaba dicindo, moitísimas grazas por este acto, e logo por este necesario recoñecemento a figura, o pensamento, a obra de María Xosé Queizán. Eu comecei no ensino no ano 90, no anterior século, aí comecei a coñecer o feminismo, en ese primeiro curso, a través das compañeiras. E unha noite, en Vigo, resulta que eu estaba con as compañeras de instituto e María
Y entonces está ahí María José Queizán. Y claro, unha admiración, podedes imaginar, non? Para unha moza, pues, coñecer de primeira man a María José Queizán. Realmente, para mí, non sei, pues, é un acto desos que supone unha responsabilidade, porque falar do pensamento de María José Queizán, subilo con esas décadas, non? Con esa lente de fai décadas, me parecería un imposible. Eu sei, pues, de verdade, estou moi agradecida por darme esa posibilidade. Eu quería facer unha pequena reflexión sobre un aspecto que eu creo que está, e así tamén o comparto con a miña amiga Archis, unha reflexión que temos en un libro homenaxe a María José Queizán, que analizamos en concreto a obra de Antinatura. Un dos aspectos tal vez menos analizado e reconhecido é o pensamento filosófico de María José Queizán, que é moi amplio e ao cal adica moitas das súas obras. E, como vedes, veño cargada de libros, por se acaso pasa algo. E quero comenzar por o seu último libro, por as súas memorias, Biblia ao Galope, onde na página 490 escribe isto: isto vai suceder co resto das miñas obras durante anos. Cos meus textos, mesmo se son filosóficos, sociolóxicos, de divulgación científica, coas miñas novelas, mesmo se son históricas, sociolóxicas, os meus poemas xa poden ser conceptuais ou políticos, tanto ten. Todo o que escribo é feminista. Este é o grande postulado do que parte María José Queizán. Eu a primeira vez que me acheguei a obra María José Queizán foi a través de Recuperemos as mans, que comprei de casualidade, fai, alá por ano 90, e foi o primeiro libro que leí. Creo que despois, hagas esquecemento, creo que non ter perdido ningún. E vou comenzar por este libro porque nada máis abrir o libro aparece a esclavitude das mulleres. Hai dúas citas de dous eminentes filósofos. A muller e o home como esclavo ao amo, Aristóteles. Isto sonará. Vas coas mulleres, non olvides o látigo, Nietzsche, tamén os soará. Con estas dúas citas xa nos sitúa en unha crítica á tradición filosófica, a ese logos patriarcal. E María José o vai a facer dende unha perspectiva que ela di despois en Antinatura e tamén nos seus escritos e tamén o recolle así nas súas memorias, de autodenominarse como feminista racionalista, que é a terminoloxía que adopta, e se non me credes, pues eu veño aquí con todas as páxinas, por se acaso, en Antinatura. Nestes últimos tempos, lendo os xornais, xa me observan cambios neste sentido, e desde o feminismo racionalista convocamos as mulleres a cultivar unha conciencia libre, que vai ser, digamos, o punto central de onde artella o seu pensamento filosófico, o feminismo racionalista, ese pensar o logos, o pensar a razón non patriarcal, e darnos conta da dificultade que iso supón, dado que as propias orixes do pensamento filosófico son orixes patriarcais, ainda que María José Queizán é certo que nos seus escritos salva aos presocráticos, eu creo que escribe nébola con eles, pero bueno, afirma os presocráticos que somos máis pegados ao dato empírico e que comenzan con un pensamento científico, pero é certo que en eles tamén podemos expresar esa formulación binaria e esa discriminación a respecto das mulleres, que ven dada como unha conceptualización das mulleres como seres inferiores, que é iso que vai facendo toda a historia da filosofía, ou iso que denominamos logos patriarcal. E María José Queizán dá susto no cerne do problema. Como se conceptualiza esa inferioridade das mulleres? Pois arrebatándolle ás mulleres a capacidade de pensar, a capacidade de ter palabra, en sentido palabra como pensamento. Todas e todos estaréis lembrando o espazo que María José Queizán creou para que as mulleres poderan mostrar o seu pensamento propio na festa da palabra silenciada. Non é que non teñamos palabra en sentido de razoamento e logos, sino que a nosa palabra e o noso razoamento foi silenciado
historia, que seguramente tenemos que analizar máis polo miúdo en décadas posteriores, bueno, as máis novas que se vayan apuntando a facelo, porque aí están recollido moitas das aportacións da propia Mercé Queizán e de moitas das pensadoras e escritoras galegas e non solamente galegas. Pois o que estaba dicindo, Mercé Queizán vai apostar por crear ese novo logos, ou pensar ese novo logos, esa nova racionalidade dende o feminismo, con todas esas contradiccións e dificultades que isto significa. Se apuntou Rosa Cobo, magníficamente, como coñecedora que en profundidade destes temas, como iso vai estar atravesado tamén polo feminismo deste momento, mas eu quero reivindicar aquí, se me permite, que algo que caracteriza todo o pensamento de Mercé Queizán é que abriu muitísimos temas, porque se collemos, por exemplo, recuperemos as mans, que eu sei que hai partes que agora di que non suscribiría, pero en cambio aquí vemos perfectamente as teses de Carol Peyman 10 anos antes de que, bueno, 5 anos antes de que Peyman se escribía, e eu creo que 10 anos antes de que se coñecera, ¿no? Porque este libro está publicado en 1980 e hai unha clara diferenciación entre o ámbito público, o ámbito privado e o problema das mulleres en ese ámbito do privado, o problema das mulleres que son conceptualizadas como fora da productividade, tanto por parte digamos, da perspectiva liberal capitalista, como por parte do marxismo. E hai unha utilización e unha crítica moi interesante do marxismo. Traía eu tamén como unha pequena cita que avalara iso que estou defendendo na página 41 deste libro de Mercé Queizán. O reparto sexual de tarefas, as diferenzas de traballo para muller e home, que se considera tan normal, é un feito cultural e non de natureza que converta as mulleres nas escravas e servas dos homens. Esta tese, que estivo profundizando anteriormente Rosa Cobo, donde claramente se vai a ver durante toda a extensión deste libro. E tese que despois, en escritos posteriores, e xa santo, a Antinatura, que para mí é un ensaio importantísimo e eu creo que de obligado lectura e comentario por parte das mulleres feministas, e non solamente, quero dicir que a veces, que o temos comentado en moitas ocasións, parece que cando convocamos a falar de pensamento feminista solamente estamos convocadas as mulleres, para ir os homens que estades aquí, pero pensade que se estiveramos en calquera outra charla de outro corrente da filosofía, seguramente a división por xénero desta sala sería distinta. É dicir, que todavía moitos dos meus compañeros do espazo da filosofía non consideran que a filosofía feminista sexa unha parte da filosofía, e moitos deles ainda gábanse de non saber nada diso. Efectivamente, non pensades a un compañero de filosofía que se gabe, que non sabe nada de marxismo, así que non cae nada. Non sei, sería por esto, es que non o diría, si en realidad es que non me coincidiu, bueno, eso sería imposible, bueno, pues se non saben nada de filosofía feminista, incluso se sinten orgullosos se o teñen a ver non ter leído ou simplemente despreciar os textos. Bueno, pues para non quero seguir esa senda, sino que estamos falando do texto de Antinatura. Neste texto, un texto que podemos decir así, moita reflexión, saen en un momento da obra de madurez de Mercé Queizán, afunda justamente nese problema. Esa diferencia entre o público, o ámbito, a esfera da produción dos homens e o privado dende o concepto da natureza. Como as mulleres fomos desposeídas de razón, ten aquí unha frase moi bonita de Queizán, onde di: acabamos de comprobar como a maioría dos ilustrados lles negan a razón con mayúscula, ás mulleres, concedéndolles o dereito á razón práctica, pero non á razón teórica, á razón pura. Esa razón práctica pode ser idealizada e anulada de virtudes. É dicir, como as mulleres nos negaron históricamente, e incluso en ese momento tan estudiado que é a ilustración, esa capacidade para pensar e para razoar. En este mismo texto, unha das teses básicas
obxectivo privarnos de liberdade, porque todos aqueles, todo suxeito con capacidade para pensar é un suxeito libre. Cando se nos nega esa posibilidade, cando se nos impón non poder coñecer, nunca vos preguntaxedes por que tuvieron tanto empeño que non fóramos ás universidades durante tantos séculos. Por que tanto empeño para que non leéramos, para que non souberamos? Pois aquí, María Queiza me describe perfectamente como un impedimento ou unha limitación da liberación. É dicir, a liberdade necesita ese paso previo de a propia pensamento ou a propia racionalidade. E algo que se tivesedes o placer de ler Vivir a Galope ou vais nas súas memorias, no? A escrita de María Xosé, revisando a súa propia biografía, é unha defensa da capacidade de pensar por nós mesmos para conseguir unha vida libre ou, polo menos, cotas de liberdade frente a todo o que se nos impón desde fora. Bueno, como vou agotando o meu tempo e ainda me quedan dúas ideas que sí que quería tamén compartir. Por outra banda, todo está trenzado dende un materialismo que outro día dándolle voltas a esta idea de como quería expresarla, a compartía con Ima López Silva e intentaba decirle que este materialismo, porque María Xosé Queizán nos seus textos o defende claramente, ten unha virtualidade que di sempre, somos corpo, pero ao mesmo tempo reclama sempre ese papel da razón, desa razón que pareceríamos que estamos falando de un dualismo cartesiano e non o é, sino esa razón que emerxe da nosa propia corporalidade como esa posibilidade de liberación. Bueno, non vou a extenderme en este tema, o deixo apuntado porque sí que creo que é un fío do cal debemos tirar para revisar a súa obra. Evidentemente tamén, e que algo que aparece en Recuperemos as mans e tamén aparece na Muller en Galiza, desfacer mitos. Para as mulleres nacionalistas, para min, María Xosé Queizán ten unha importancia moi grande, sobre todo a esa hora de ser tan clara e decir con verdade, es que aquí nunca houve matriarcado, ni aquí, en ningún sitio, pero escoitamos tantas veces que houve matriarcado en Galicia, non houve porque o reparto de poder sempre foi asimétrico e as mulleres poderon ter pequenos espazos de poder vinculados ás casas ou estar en soedade, pero non un verdadero sistema de matriarcado. O patriarcado é un feito universal e seguramente atemporal, un debate extenso. Desde o principio da súa obra ata Vivir a Galope, onde volve sobre o tema, sobre esa inexistencia do matriarcado e tamén, segundo aspecto que quero destacar, romper con algún dos mitos fundacionais e ser valiente, como sempre foi no seu pensamento, dos patriarcas do noso propio relato como nación. Vésase Pondal. E analizar a Pondal desde a óptica de un patriarca misóxeno, vai ser bastante, séquito de bastante, non? Pois bastante misóxeno, non? E que además, que seguro que coñecedes analícelo desa violencia non implícita, senón explícita na propia obra de Pondal. Tamén, pois eu creo que é un tema importante para revisar todos os tópicos de los que facemos as nosas propias construccións imaginarias de quen somos. Xa vou rematando pero sí que quería apuntar outros dos problemas con que nos atopamos ahora de revisar esta construcción. Eu digo de logos en femenino, pero non sei se María Xosé Queizán estaría de acordo con esa postura. Era tan que o é todo dende a óptica desa verdade científica ou da búsqueda do dato, non? Coñecedes os textos de María Xosé Queizán como hai unha ligazón, ou vamos a decir unha vinculación sempre entre feminismo e desenvolvemento científico. De feito, son moitos os textos onde María Xosé Queizán afirma rotundamente que a ciencia é un aliado do feminismo. Eu aquí, creo que deberíamos entrar a debate e seguramente poder matizalo, pero pareceme un punto de apoio importantísimo
visión de como construímos a racionalidade desde unha óptica diferente. Digo óptica diferente, en tanto que situación diferente das mulleres, porque compartimos estar en ese espazo do público e en ese espazo do privado. De feito, nas propias, creo que son as memorias, ahora non o teño apuntado, creo que sí, son as memorias. Es un texto interesantísimo e moi bo para o debate, onde María Xosé Queizán afirma que as mulleres teníamos esa posibilidade de seguir a través desa contradicción aí a nosa loita e diz que o feminismo non nos seguiu. Pero non veu o aspecto fundamental que o noso non é entrar solamente no ámbito do público, é dicir, na produción, sino reconfigurar ese ámbito do privado, do doméstico, de que ocorre co cuidado, que ocorre coas emocións, que ocorre en ese ámbito local, bueno, como xa se explicou, pois estamos construídas desde a dependencia, como moi ben explica tanto Chis como Amada Traba no seu último libro. Pero aí, e xa vou pensando, porque ahora sí que se foi un pouco tempo, o deixo tamén para que pensemos e un fío para pensar no futuro, quedarnos na obra de María Xosé Queizán para expresar como se vai construindo ese novo logos femenino ou esa racionalidade feminista ou esa pensar de forma feminista, o pensar, e non vou dicir como feminista, sino pensar feministas. E eu o vou a pensar desde a poesía. Sí, bueno, porque para mí un libro fundamental biográficamente é Despertar das amantes e a análisis justamente que fai Elena González Fernández no seu libro Elas do Paraguas Totalizador, analiza moi ben esa idea tan difícil de como conseguimos ter unha orde de pensamento diferente á orde patriarcal. De como vamos a deconstruir o pensamento patriarcal, ese logo cerrado, para ter unha orde simbólica nova, unha orde onde a palabra xa non este tinsida de todo eso errado e masculino e podamos crear, tecer, construir xuntas e xuntos, pero, se me permitides falar en femenino, construir xuntas unha nova orde de pensamento e unha nova forma de entender o mundo, onde ese público e ese privado non sexan unha dualidade ou dúas categorías, non? Un binomio, sino que desaparezcan as fronteiras e que seguramente esa a forma de que desaparezcan esas fronteiras entre o masculino e o femenino. E un pouco, para mí, coincido con a análise que fai Elena González de que esta forma de Elena González, a apropiación da linguaxe, a textualización de identidade silenciada e a subversión do legado conforman os tres eixos básicos da articulación do novo repertorio, identitariamente oximorónico e inevitablemente obrigado a ofrecer outra rede distinta da que ofrecía o patriarcado. Isto era González analiza a respecto da nosa poesía. Eu creo que isto é absolutamente aplicable tamén a respecto do pensamento filosófico de María Xosé Queizán. Así o explica María Xosé Queizán en Despertar das amantes. Escribo para darlle a volta ao mundo. Deixo a terra onde está. Non vai alterar o teu corpo e o equilibrio das nosas olladas. Quero a terra a ras de terra, como a nós. E o meu país de pedras asentado no meu centro, como a ti. Moitas gracias por todo, María Xosé Queizán. Moitas. Gracias, Carmen, e vamos coa nosa terceira compañeira de mesa, que é Mónica Bar, tamén moi coñecida para todo o mundo aquí en Vigo. Mónica, ademais de ser filóloga, ensayista, anduvo tamén polo mundo do teatro e vamos a abreviar o galope tamén. E tamén decirvos que, bueno, que foi fundamental
en todo o proceso da revista Festa a Palabra Silenciada. Estivo aí tirando dese carro xunto con María Xosé durante tantísimos anos, e tamén na constitución e no desenvolvemento de todo o que foi o grupo político FIGA, Feministas Independentes Galegas. Tamén é fundamental a presencia de Mónica. Nada máis, decirvos que tamén ten unha obra, ten varias cousas, pero solamente vou referenciar a última, que é o libro que é tan interesante porque fai chamase Feministas Galegas, claves dunha revolución en marcha, donde vai facendo un percurso por todo o que foi o movimento feminista en Galicia e achegándonos e recordándonos moitas cousas que se van quedar para a historia. A presencia de Mónica nesta mesa é fundamental porque Mónica sabe moitas cousas que non sabemos ninguna. Por tanto, Mónica, cando queiras, e moitas gracias por acompañarnos. Bueno, moitas gracias, Xes. Bueno, eu entrei en pánico cando Luisa díxome mira que vais a facer unha mesa redonda sobre mesa redonda sobre María Xosé e claro, dixen, bueno, vou a tratar de ser subjetivamente objetiva, porque claro, a miña vinculación durante moito tempo é moi grande e probablemente é tendenciosa, pero bueno, estamos aquí nesta mesa un pouco tendenciosamente colocadas, non? Vale, e sobre todo, cóstame falar despois destes discursos tan brillantes que acabo de escutar e que, en fin, deixaronme anonadada. Vale. A normalidade. Ideal de saúde mental feminina. Ponte guapa, sumisa, maquillase, abnegada, masase dependente de depilación, pasiva, bronceado, maternal, suave, pequeña, emotiva, limpeza de cutis e ponte taconser, ponte riquilla e ri, ponte debaixo e ri, ponte preñada e ri, ponte a fregar e ri, como non de mirados. Algo común desgarrado veo, unha rabia alimentada por mil aguas silenciosas, estertor de furia. Ponte quieta, esterca contra a natura, non coñeces os límites. Como non delirar? Delira, está delirando. Reclusión, decide. Fogar ou manicomio, a elixir. Ben, esta é unha dos poemas de un dos libros de María Xosé que se chama Fora de mí, para introducir este discurso, que obviamente non ten nada que ver con o que vou dicir agora, pero bueno, era un pouco para relaxarme porque me gustaba moito empezar a falar. Onde revisei o escrito que traía para hoxe, as relaciones entre relación e dispersión a que me abocaba a enorme obra de María Xosé estaba me conducindo a un cul-de-sac. Hoxe resumín nunha pregunta de Ana Romaneda Valle as ideas fundamentais desde o meu punto de vista, que desde o meu punto de vista apuntaban a María Xosé Queizán dentro do movimento feminista galego e internacional. A autoría unida á conciencia da realidade e sentido común, o realismo, a iconoclasia, o pragmatismo, a habilidade para pactar entre grupos totalmente heteroxéneos. E ademais estou vendo caras de feministas por aí ao longo do tempo que saben que digo a verdade, non? Neste momento. E sobre todo o humor como ideal de saúde mental feminina, non? Seré disparou a súa escrita nun artigo en Triunfo titulado Por que es barroca a literatura galega? Desde o seu pensamento e activismo feminista, estou aturdido moito con... Non? Vale. Desde o seu pensamento e activismo feminista, nada quedaba desde o barroquismo. Tomar a palabra, tomar a rúa, romper con esa distribución de espacios para sacar as mulleres da xeometría doméstica patriarcal. A militancia de María Xosé
Xosé a levaba a cruzar Galiza, a aldea máis recóndita, para dar unha charla que obviamente non cobraba, pero que se prolongaba nos teleclubs con tazas de viño. Ben, era sempre bebía copa. Cos amigos das militantes, ás veces coas parellas das militantes feministas ou coas simpatizantes, que rematábamos pois de madrugada casi. A finais do 1976 comezou a reunirse a Asociación Galega da Muller en Vigo, primeiro cafeterías, no Goya, contaban as mulleres. A xunta provisoria asínase nun despacho dunha abogada viguesa, Teresa Murín. O enfoque do texto do manifesto inicial do feminismo da man de María Xosé foi recitado nun primeiro momento por un pouco revolucionario demais, pero logo inmediatamente apareceu en Lugo, en Ourense, en todas partes. Fíxose latente e vivo, non? María Xosé movense desde dentro do movemento cunha sorprendente habilidade e capacidade de liderado. E iso que as feministas independentes rexeitaban por completo o poder, bueno, de iso falaba antes Rosa, non? E se verían a falta de estruturas, porque a vanguarda feminista daquela, fronte á militancia das mulleres organizadas en partidos de esquerdas, que sempre deixaban en suspensa reunións, porque teñan que facer consultas co COPE, porque teñan que facer consultas cos altos cargos dos homes, basicamente, non? Basicamente non, homes. As reinas do mambo eran as independentes, eran digamos, as máis avanzadas naquele momento, non? Son momentos convulsos, a cada paso debía revisarse desde a óptica feminista todo o que sucedía políticamente. Morre o caudillo, un novo goberno e o ano internacional da muller disparanse as aspiracións feministas. Os grupos reformistas reúnense nas primeiras jornadas pola liberación da muller en Madrid, anda que non costou ese nome. Lei de reforma política, lei de amnistía, referéndum pola reforma política, pactos da Moncloa, primeira legalización dos partidos e das organizacións da muller, Estatuto de Autonomía de Galicia. As feministas estaban en todas partes, infiltradas. Nas cidades obreiras, nos 70, vense asoladas por unha vaga de folgas, de manifestación e de represión. Moitas mulleres aspiraban a que os partidos de esquerda recoñeceran, sobre todo estou falando das primeiras eleccións democráticas, a súa luta e invitaran a participar nos seus mítins. Pero as demandas feministas víanse postergadas polos seus compañeros de filas, unha e outra vez. O feminismo non ia contar con apoios ata ben entrados, con apoios dos partidos ata ben entrados os 80, pero non nin de partidos nin de sindicatos, porque as primeiras sindicalistas as que entrevistei para o libro, pois pasaron bastante mal, non? Únicamente daquela OMC, a LCR e o PT se adhiren a primeira asociación feminista revolucionaria, a HM, non? E fago unha paréntesis para introducir unha reflexión que logo levará aos seus primeiros ensaios feministas, non? E volvo a repetir, por que é literatura e por que é barroca a literatura galega? Ben, por reflexo da cultura do seu povo, asomallado lingüística e económicamente, que se camufla baixo fantasías de tempos pasados, heroicos, ambigüedades. Un insini non, para que despois non se pode decir que dixo non. A actitude que María Xosé atribui á inseguridade deste povo, non? A lingua galega non se consideraba lingua de cultura polo poder, lingua do povo, pero os valentes ensaios que tamén citou Carme Adán, recuperemos as mans e a muller en Galicia, serviron de guías para entender o galeguismo da primeira organización feminista e nacionalismo revolucionaria, na que María Xosé forma parte. A colonización da muller como a colonización da lingua galega polo Estado gobernante daba para moita polémica. Como casi todos os movimentos sofren demandas puntuais, HM contra o acoso laboral, a unha rapaciña empregada no Corte Inglés, son as primeiras manifestacións, o adulterio, unha
sonara campaña contra a adúltera de Vilaxoán, un pouco preto de Vila García. Agora parecemos as catacumbas, pero era así. A María José Destevida subíase ao palco de música da Alameda de Santiago un 8 de marzo de 1977, unha manifestación prohibida, que inmediatamente acordou os grises e as feministas aterradas comezan a correr e María José inmediatamente dilles non corrades, acordádevos das mulleres das encroas, as mulleres das encroas que protexían as súas terras enfrontándose co que tiñan a Guarda Civil a peito descoberto. E quero recordar que non houve carga policial ese día na Alameda de Santiago. María José sostén que non había que correr porque a policía batía as que escapaban, as verollentas. Se te quedaras parada, non sabían que facer. Era como os cans. A xente que en canso sabe. Para os feministas independentes, as demandas pola legalización do divorcio, dos anticonceptivos, eran as árboles que impedían ver o bosque, demandas necesarias, pero que non beneficiaban máis que ao home e perpetuaban unha sexualidade vencellada á maternidade. Isto que tamén falamos aquí nesta mesa, non? Abogábase por unha sexualidade libre contra toda forma de explotación e utilización do corpo da muller. Recolle, ademais, frases textuais. E esas formas de explotación era a prostitución e a pornografía. Foi un momento onde as feministas usaban acción directa. Perante o aperturismo dos primeiros anos da democracia, e os cines enxíanse de películas porno. Aí era onde se empezaba a notar a apertura social. Unha das campañas da Academia era sabotear eses cines con cartéis, con proclamas propias, non? Ali os estaban, de todas estas cousas. As campañas do feminismo conseguiron fusionar e dislocar o movimento. Moito esforzo supuso esas campañas para tan poucos froitos, ou bastantes, pero bueno. E pode que, deixando o lastre que as dereitas sempre utilizaron para desacreditar o movimento. A HM, de feito, foi perdendo a raíz revolucionaria originaria para convertirse nunha máquina de arrollar campañas, indudablemente, desde a asunción de feministas dobre militantes. Xa non se quería acabar coa célula da relación social primixenia, xa non se quería acabar coa familia, eran feministas realmente revolucionarias, non? Ninguén sabía que pasaría despois de que fora conseguido o divorcio, o aborto, ou a abolición do amafiamento, en fin. Non obstante, algo que sempre fusionou o feminismo galego e español era o seu forte anticlericalismo, non detectado noutros partidos revolucionarios. Imos queimar a conferencia episcopal por machista e patriarcal. É aínda unha proclama, un canto de guerra para o feminismo, despois de 30 anos, non 40 anos, prácticamente. Obviamente coincidías en demandas puntuais en todo o movimento, pero era un momento de despegarse, digo, o feminismo independente, a reflexionar. Mas iso sí, como líder das feministas independentes, propiciou unha estrategia de resistencia introspectiva, de autoconciencia e reflexión sobre a muller, a sexualidade, nun primeiro momento influídas polo feminismo da diferencia da librería de Milán e por Clara Lonchi e o seu Escupamos sobre Hegel. Así pois, Figa e as feministas se desligan do movimento militante e da campañitis. De feito, non querían asistir aos actos públicos. Decían, non, Figa interrompe estas saídas públicas para meterse para dentro. Figa buscará o seu espacio desde o feminismo máis culturalista, do que falaba Rosa, coa creación da Festa da Palabra Silenciada, que non deixa de crear conflitos. Ninguén quería presidir a asociación, punto de partida. Ninguén quería dirixir a Festa da Palabra Silenciada. Precisamente a falta de estruturas, de xerarquías que ao cabo a realidade termina por resolver,
Coa festa en marcha, iniciarse unha revisión do pensamento, das artes, das ciencias. Cada monográfico da festa casi poderíamos wikipedialo como referencia enciclopédica feminista, abordando os aspectos xenéricamente humanos, en palabras de Amelio Alcalde, xenéricamente humanos. O feminismo prolonga o coñecemento ao extender eses temas desde puntos de vista non observados antes. Non sei como vou de tempo, probablemente mal, non? Bueno, dos minutos e dous saltome varias cosas. Dicir aquí un diseño de espacios, por exemplo, os temas da festa palabra, de arquitectura, de urbanismo, a ciencia como aliada, do que falaba Carme Adán, homenaxes ás bases teóricas que deberían retomarse, e isto sí que é importante, como a Beauvoir, Kate Millett, Hannah Arendt ou Virginia Woolf, que as compañeras ben o saben. Podemos celebrar os rompimentes da festa, vendo vídeos de xitanas feministas, películas sobre mulleres xitanas que rompen a norma heterosexual. Facemos, e digo xa me incluídes no 92, facemos ciclos de cine, conferencias, cursos de feminismo para explicar as distintas correntes de pensamento, facemos teatro, actuo nunha obra que se chama O papel de Pared Amarelo, que era unha obra precisamente rompedora e que formaba parte da ideoloxía do feminismo do século XIX, do feminismo materialista. A perspectiva cultural da festa, na que moitas de vos nos participamos, foi un esforzo titánico de María José Queizán. Organizar os cursos de narradoras en lingua galega tamén, porque desde Rosalía non houve máis narrativa galega que a peza conceptualista a orella no buraco de María José Queizán. Esta constante revisión e análise da realidade conflue coa escrita de María José na elaboración dun novo imaginario feminista, tratando temas que nunca foran tratados, polo menos explícita e destemidamente, como ela o fai, como o lesbianismo, que falaba Carmen. Agora casi parece un recurso de modernidade. Incluso parece que as pezas comerciais, se non meten unha lesbiana ou un homosexual, parece que non quedan completas, non? A descoberta da metáfora mitolóxica destapa o veneno da cultura milenaria na que nos agachou o patriarcado. As formas en que está representada a muller pasiva, obxecto, mórbida, veíamos neste poema, non? De Porter Quiñarrí, non? O seu mundo miserable e sentimental. Da literatura non se non ocuparase noutras mesas do Ateneo, xa que non vou a decir nada máis. Case 20 anos antes de que o posmodernismo pusese en bandeixa a teoría queer, o multixénero, a transexualidade, María José xa escribira a semellanza, por certo, que xa vai camiño da súa nova edición bilingüe, para que non tive oportunidade de lela no seu momento. Batallas pendentes, perdidas, para rematar. Pois, bueno, a lingua, o verbo patriarcal, a feminización da lenguaxe, por dicirlo de un modo moi esquemático, non? Pero, bueno, eso seguiremos dicindo membra no Consello Municipal da Muller de Ortegalla. A concepción da sexualidade das mulleres fora do canon androcéntrico é unha asignatura tamén que quedou en suspense desde os tempos do primeiro movimento. Falta folla de ruta seria do feminismo con respecto á violencia de xénero, o que conduce a tremendas aberracións como separar, como decía Rosa, pornografía e prostitución de violencia sexual, de violencia de xénero. Outra pequena débeda, o uso do tacón, María José. Estética fálica tan perjudicial para os corpos das mulleres, precisamente. Non só por estética, sino por cuestión de saúde mental e física. Moitas gracias, María José, por axudarnos a ser, se non máis libres, polo menos menos escravas. Gracias por contagiarnos esa capacidade de amar e de sorprendernos con optimismo. E un pequeno detalle, creo que María José vai ter unha experiencia feminista en 3D, porque creo que se vai facer unha exposición de instalacións
gracias, Ateneo, muchas gracias. Estamos axustando moi ben os tempos con un mínimo. Bueno, agora podedes ir pensando as preguntas, que podemos facer as preguntas, as achegas, o que vos apeteza comentar, pero antes de abrir ese turno de palabras, queríamos parar un momento o acto para que o presidente do Ateneo, Anxo Gabada, lle faga un agasallo a nosa querida María Xosé Queizán. Temos, mentres tanto, vamos pensando o que nos apetece comentar, preguntar despois. María Xosé, achégate arriba. Me gusta rir, a verdade. Vexo que nas fotos casi sempre aparezo sorrindo isto me gusta porque a miña vida, pois, na miña vida houve sombras e claros, pero eu nunca perdín a capacidade para rir, para divertirme, para bailar, para... nunca, eso forma parte da miña vida, non? O sea, que a pesar de que, bueno, pues quixeran ao mellor acabar conmigo, nunca o conseguí.